Conta la lenda que el rey Breogán, valiente guerreiro, construyó una ciudad de Brigantia, hoxe a Coruña, a Torre de Breogán, conocida hoxe como a Torre de Hércules. Era a torre más alta jamás construida. A torre era de tal altura que un día claro, un dos fillos do rey Breogán, Iz, viu dende alí una terra afastada no horizonte, a Irlanda actual. Iz, emocionado por este descubrimiento y lembrando las historias que lle contaba a su defunto abó, soñó con viajar hasta ella y visitarla. Junto antes de salir de e mientras cargaban o barco de abastos, un druida advertiulle que no baixase de su caballo durante el viaje, ni pisase tierra extranjera, porque si lo hacía, morrería. Así, Iz, haciendo caso de esta profecía, subió a su caballo ao barco e fixo toda viaje sin baixar de él. Después de varios días navegando por los valentes mares, llegaron por fin a Irlanda, una tierra de verdes vales, donde Iz conoció a tres hermanos, fillos del rey, que disputaban a sucesión del trono de su pai. Iz intercedeu y aconsejóles acabar con esta guerra interna y gozar de la fertilidad de sus tierras. Así, los tres hermanos mostraronse satisfeitos y agasallaron a los nuevos visitantes con hospitalidad. Porén, los tres hermanos, desconfiando de las intenciones de Iz, decidieron atacarlo y, en una emboscada, derrubaronle el caballo y matáronlo. Thank you.
O exército de Iz, devastado, profundamente angustiado, fuxiu as naves co corpos en vida de Iz e dirixiuse a Brigantia. Despois de varios días de travesía marítima, os expedicionarios chegaron ao Porto Vello da Coruña coa triste noticia, para enterrar o cadáver de Iz e despedilo como se merecía. O rei Breogán xurou vingar a súa morte e ordenou a seu neto Mil, sobrinho de Iz e xefe da tribo daquela época, que conquistase aquelas terras. Mil organizou un poderoso exército, preparou varios barcos e embarcou cara a Irlanda, onde despois de varias batallas cos seus valentes conquistou esas terras. Mil tivo sete fillos que fundaron sete povos celtas, repoboando as afastadas terras verdes e pasaron a formar parte para sempre do reino de Breogán, Brigantia.